Ola, moi boas a toda a xente, especialmente a do medio rural. Estamos no programa número 2 de Faladoiro, a vaquiña polo que vale. E hoxe contamos con Begoña Vázquez, de Fademur, con Xosé Pérez, que é o presidente da Asociación Agromuralla, e con Óscar Pose, de Unións Agrarias. Hoxe o tema que imos tratar é, por así decilo, unha parte do que tratamos a semana pasada, e que eu xa dixen era onde lle veía os problemas a PAC, aínda que todos os que participaron na tertulia, tanto que máis ou menos estamos representados aquí, bueno, que conste que a Xunta de Medio Rural estaba invitada e declinou a invitación. Dixo que non tiña nadie para mandar. Bueno, entonces eu o problema que lle vía a PAC hai 10 pilares básicos, por así dicilos, pero hai 3 estruturas fundamentales, non? Que era a implicación, a iniciación dos xóvenes que se metan a traballar no rural. O segundo tamén é a incorporación da muller ao rural e axudala máis. E o terceiro que era o tema da ecología, da produción verde, todo isto, o tema co cambio climático, non? E aí é onde lle vía problemas. Entonces, esta semana, a dicir verdad, pois un oxea todo así un pouco os medios de comunicación e redes sociales e vin que Josín, Josín, como che conozo, non hai ningún problema, chámoche. Non hai problema. Chámoche Xosé, me dá igual. Está ben, Josín, digo. Sí, correcto. Pois Josín, esta semana, pois estuvo dando caña, por así decirlo, nos medios e nas redes sociales, dándolle moita caña ao tema do caderno digital, a máis o tema do tratamento e da figura informática que queren implantar para gestionar os puríns e os estercos que se producen nas fincas, non? Entonces, empezamos por ti, Josín, xa que estabas aí dándolle caña, fai unha exposición a modo de introducción destas dúas cousas e depois vamos lle dando paso aos demais. Bueno, pois eu vexo que vai ser un problema grave para as explotacións, porque ao final vai ser unha carga administrativa complicada, porque ao final case require unha formación e ter uns medios que moitas explotacións a día de hoxe non teñen, moitos limitados, por exemplo, pola conexión de internet, e ao final o que se quita é tempo, que ao final, despois de facer todos os labores que temos que facer, pois ainda hai que sentarse pois diante de un ordenador ou tal e metelo a man. Outra cousa sería, claro, contratar un técnico, pero ao final estás aumentando as costas das explotacións, ao final o técnico, tú tens que dar os datos igual, o cal tenes que ter apuntados pois, nunha libreta ou onde queiras, entón vai exigir moito máis traballo as explotacións. E son as dúas ferramentas, non? Ou só na digital? Porque a dos residuos, como cal é o procedimento tamén? A ver, o tema da xestión sostible nutrición sostible dos solos, pois vai un pouco todo encaminhado no caderno digital. A día de hoxe ainda non temos coñecemento de como vai ser definitivamente, pero ao final trátase, bueno, pois hai que ter analíticas do purín, analíticas das parcelas, ter un plan de abonado firmado por un técnico ou que a propia persona da explotación teña unha formación para iso, cousa que dáse moi poucos casos. O que falaba, ao final son custos a maiores para as explotacións que non se van ver repercutidos realmente. Eso está claro, que van a ser costes e todo, ese xa implantar calquer cousa van a supoñer costes, non? O que eu teño entendido é que o caderno digital como ferramenta digital sí, xa está feita, por así dicilo, xa teñen, aínda que aplazaron o seu uso, creo que hasta setembro deste ano, para darvos tempo a formarse. Sin embargo, a ferramenta se vai a utilizar para o tema dos puríns e dos estercos, falando hai unha nova tecnología que eu non sei se vos sona, eu
a mí estou un pouco máis posto nas novas tecnologías, pero bueno, ás veces ainda me perdo en algunha, que a está preparando a Xunta para o tema dos residuos, que vai a utilizar tecnología blockchain. Eu non sei, esa ferramenta ainda non está feita, que eu sepa non, eu lin, hoxe me estuve informando, preguntando, e me dixeron que ainda non estaba feita esa ferramenta, co cal entendo que sei que están traballando con ela rapidamente porque queren implantar, pero bueno, non sei o tempo que levará. Óscar, ti ao mellor que estás máis posto, que nos podes dicir? Bueno, boas tardes. No que atinxe ao cuaderno digital, é certo que comenta José, no sentido de que hai unha parte complicada, sobre todo se conoce o rural, é dicir, estas normas, sobre todo as que levan salido este último ano pasado, pois notase un pouco ou moito falta de coñecemento da realidade rural en elas, en esta en particular, no sentido de que hai un problema de comunicación en moitas zonas que vai impedir unha aplicación sencilla polo simple feito desa falta de conexión. E tamén pola falta de coñecementos do que é da digitalización do propio rural en moitos casos. Non olvidemos a edad media que temos nas nosas explotacións, e que iso non cabe duda que vai afectar a introducción destas novas ferramentas, non? Pero tampouco podemos olvidar que, bueno, que todo vai nesa línea, non? É dicir, todo a nivel global vai na línea de digitalización, polo tanto, eu creo que o problema máis grave é a aceleración e a improvisación desas normas, porque tamén tampouco debemos olvidar que a maior parte dos registros xa os temos que levar a día de hoxe, de servicios sanitarios, de medicamentos e tal, de movimentos de animais, temos que realizar xa a día de hoxe en papel ou de forma digital, pero iso temos que facer, por tanto, simplemente é incluir, digamos, unha pestaña máis para introducir o tema do abonado. Non cabe duda que supón, bueno, pois máis traballo a maiores do que xa temos nas explotacións, máis papeleo do que tamén xa temos dabondo nas explotacións, e, por tanto, desde ese punto de vista, bueno, eu creo que o problema fundamental é a aceleración que se lle quere dar a todo isto e non ter en conta a realidade rural, non? Do rural galego, pero tamén do rural do resto do país, que é bastante similar. Ben, foisenos Begoña, a ver si se volva a conectar e lle damos paso a ela. Josín, estas ferramentas, o sea, está claro que o mundo rural fixo un esfuerzo moi grande. Hai moita xente xa que, como dicía Óscar, xa levaba toda a información, ainda que fora en analógico, apuntando en libretas, pero hoxe en día xa hai moitos veterinarios tamén, pero ganaderos e agricultores, porque están moi postos xa na informática e han avanzado bastante, non? Entonces, cal é o obxectivo, perdona, Begoña, estás de lado, non sei se podes Girar. Girarte. Aí estás, Begoña. Estaba dicindo eu estas ferramentas, non? Que xa hai moita xente que xa está posta no digital, no rural e tal. Me consta que ti tamén tes información bastante ao respecto. Pregúntome eu, porque, como ben dicía Óscar, eu acabo de repetir, te descolgaches, que xa se facía casi toda esa información. Foran analóxicos, se facía esa información, non? Entonces, eu pregúntome, cal é o obxectivo real de que se queiran implementar estas ferramentas a un sector que, ademais, é bastante problemático para implantalas?
A ver, o obxectivo me imagino que é por parte da administración que sea máis fácil levar un control sobre, bueno, sobre aqueles parámetros que les establecen que necesitan coñecer. Entonces establecen uns plazos, por exemplo, no tema que falabas antes do abonado, por exemplo, pues establecen as anotacións teñen que ser nun plazo de 30 días, entonces facelo en papel non se, eles non poden levar o control como o mismo que si é en formato digital, entonces me imagino que o motivo é ese. O sea, eu vou ir máis alá. A ferramenta realmente é unha axuda para vós ou é un tema fiscalizador da administración, por así decirlo? A ver, é unha axuda desde o punto de vista que en calquera ámbito que ti podas levar o control da túa explotación neste caso e levar un control ben feito, pois sempre é positivo para a explotación. Entonces, bueno, pois podemos sacar proveito e aproveitalo para que isto sea beneficioso para a explotación e poder controlar un pouco todos os parámetros que nos interesen, pero sí que tamén isto deixa, dá pé a que controle todo un pouquiño máis. O sea, Entón, non se lles vai a escapar, por así dicilo, unha é máis falmega de difícil. millo. Exactamente, é máis difícil que se nos olvide algo. O sea, exactamente. Non, Josín, se fiscaliza a tope tamén, realmente. Sí, a ver, Exactamente. está claro que isto é para ternos máis controlados no tema, sobre todo, do abonos, ben, porque, bueno, en Galicia hai un par de zonas que van ser declaradas, bueno, por contaminación de nitratos. Claro, esta situación ben dada porque queren controlar máis os abonos, porque se deron moitas licencias para moitas explotacións en moitas zonas e iso xerou unha carga de abono que está dando problemas. Que, ademais, Galicia, pola superficie agraria que ten, polos animais que ten, non tería problemas para se estiver ben gestionado. O que pasa é, bueno, desde a administración e todos os que organizan as cousas, pois, no seu momento, pois, deixan poñer as cousas en calquera lugar, e co tempo isto dá lugar a problemas, que tipo, como a zona da Limia ou a zona de Rodeo, que son as dúas que contan de declarar así. E, ademais, ao final, estamos mercando moita cantidade de abono químico, que realmente se sobra por in, como dicen, como é que estamos gastando tanto abono químico? Son cousas que sin sentido, que vai ser claro, ahora sacan estas normas un pouco para contrarrestar o resto, pero ao final o que meten a xente sempre en problemas. Xa, para acabar co tema este de se vos queren fiscalizar ou vos queren axudar, entendo que vos queren axudar, pero eu entendo tamén que ao mesmo tempo se favorecen e vos fiscalizan completamente a tope ao 100%. Óscar. Sí, non cabe dúda que vai nas dos vertentes. Está claro que administrativamente vai ser moito máis sencillo controlarnos, aplicarnos determinadas sancións, sobre todo a nivel de PAC, pois vai ser moito máis sencillo. Pero tamén é certo que estas ferramentas pois ben utilizadas pois sirven para facer as explotacións máis competitivas e bueno, pois mellorar a eficiencia das nosas explotacións, pois tamén é certo, é dicir, temos todo moito máis localizado, programas informáticos que nos deberían permitir ser máis áxiles á hora de controlar o nivel de abonado, o nivel de aplicación de fitosanitarios por zonas, por fincas e tal. Bueno, eu creo que debe ir todo na súa vida, na súa liña. Vamos hacia un mundo digitalizado e non cabe dúda que os produtores sempre fomos punteiros á hora de novas tecnoloxías, de modernizar as nosas explotacións. Esta é unha vía máis donde non cabe dúda que temos que subirnos ao carro. Claro, evidentemente, hai as pegas que hai ahora mismo, non pode supoñer unha carga máis para as nosas explotacións, iso ten que ser sí ou sí, polo tanto, bueno, temos que estar vigilantes que non supoña unha carga, pero saber aproveitalas porque as ferramentas informáticas son importantes e van seguir sendo no futuro. De todas maneiras, o sector medio rural, pois tampouco creo que fora un sector ao que houbera que fiscalizar realmente, porque eu creo que non é un sector do que se fale ou que
que se oiga dicir que pois que non están declarando ou que defraudan a xente, por aí non hai ningún medo, vamos, por así dicilo, porque non se está facendo, está claro. Non, pero, bueno, xa sabemos que son axudas europeas, polo tanto, as da política agraria común, polo tanto, que esas levan unha serie de condicionantes, e que a propia Unión Europea, pois, ao poñer encima da mesa toda esa cantidad económica que é necesaria para a viabilidade de moitas explotacións, é porque non temos un precio suficiente en moitos produtos, por eso son necesarias esas axudas, pois ao poñer eses fondos, pois obliga a unha serie de controles, non? Por tanto, é lógico que haxa certo control, non cabe dúda que non existen problemas nestas axudas, pero sí debe existir, como calquera outra, para calquera outro sector, pois un marco de control. Aínda que hai algunha xente, eu leí algún artículo de algún agricultor ou algo, pois que, por exemplo, xa controlaba o caderno digital ou tal, pero, bueno, dan un tempo para implantalo. Sobre todo, creo que, ademais, o estableceron por tipo de ganderías, non? Grandes, pequenas, medianas, o plazo vai cambiando, é iso. Pero non deberían poñer máis medios, e xa non digo materiales, sino humanos, para organizalos, evidentemente, para que vos enseñaran a utilizar esas ferramentas e non ter problemas. Como vedes? Begoña. Claro que sí, debería haber como máis medios, porque é o que falábamos, é un problema a idade que hai moitas das explotacións non é unha idade que ao mellor sea a máis adecuada con capacidade xa para aprender cousas novas, non? Que xa sabemos moito e non hai hueco para máis. Entonces, para a xente nova sí que é algo relativamente sencillo, porque xa máis ou menos todos estamos acostumbrados a utilizar as tecnoloxías no día a día. Entonces, hai para xente que non supón problema ningún levar os registros nun caderno digital. Pero sí que hai outra parte da poboación das explotacións galegas que xa ten outra edad na que é máis complicado. Entonces sí que xa que queren que eso se faga, pois deberían de poñer máis medios á disposición da xente que ten que facer sí ou sí. Entón, era necesario un poquinho máis de axuda nese sentido. máis de didáctica, non? José, ti? Claro. Sí, está claro que isto que exclúe a moitas explotacións, é o que falaba a compañeira, que a media idade das explotacións é bastante elevada, entón esa xente, ou explotacións familiares, que son as que realmente se buscan, e ao final son as que máis se castigan con estas medidas, porque ao final das explotacións familiares a mão de obra sempre vai xusta, e ao final estamos comendo horas o día a día, e encima o que dicimos, xa xente con unha formación que nos seus momentos non había, como temos un pouco a sorte de ter os de hoxe, e iso dificulta moito o seu traballo. Está claro que, por exemplo, vou poñer un exemplo, o sea, é imposible, por exemplo, esteades facendo a vosa actividade, e, por exemplo, que levades unha tablet na man, que é moi típico ver, non? E venden por aí xa fotos en internet dos ganaderos, cas tablets e todo iso, con tal. É imposible facer o traballo ese que piden e ao mesmo tempo facer o voso traballo, non? É imposible, na maioría dos casos, vamos. Sí, vamos, que dedicas as horas... Perdón, dalle, José, dalle. Sí. No, Ben, sí, este é o tertulia. Que as horas que ocupa xa o traballo propio de cuidar unha explotación ganadeira, se lle sumas a todo o que falábamos, que isto xa é como algo máis, porque xa, bueno, pues, as altas e baixas de becerros e de vacas pues xa se facía desta forma, é dicir, é como sumar máis cousas ao que xa había. Entonces, ao final, ou restas horas do día para facer estes traballos administrativos ou de sempre, pues, contratas a alguén externo que ao final eso o que sigue facendo é incrementando os custes de produción. Entonces, non hai moita máis alternativa. De todas maneiras, o outro día entrevistaba eu o director do centro de Fonteboa e dicía que un 60% dos alumnos son fillos de gandeiros, non? Que normalmente
van a seguir a actividade, non? Entonces digo eu que moitos destes gandeiros que ao mellor pois xa teñen unha idade, pois xa teñen un relevo, por así decirlo, generacional, que non só vai a levar na granxa ao mellor en 2 ou 3 anos, senón que incluso lles pode facilitar este tipo de traballos digitales que piden, non? Sí, está claro que cando hai unha descendencia na explotación de xente nova, pois estas cousas sempre lle gusta máis. É dicir, onde lle podes o ordenador unha tablet, está claro que a xente nova é onde máis disfruta. Claro. Pero, bueno, non é o caso habitual. De feito, é o que falamos, a media de idade cada día pecha case unha explotación en Galicia, ou máis de unha explotación. Entón vemos que cada vez quedan menos. Claro, está claro que unha explotación especializada, grande, non digo familiar, pois é máis fácil este tipo de tarefas, porque hai unha persona un pouco máis dedicada que outra vez administrativo. Pero o tipo de explotación que temos en Galicia, familiar, pois ao final todos fan todo un pouco. Entón, claro, todo non dá feito máis. Está claro, sí, ti, o que apuntas ti tamén o apuntaba o director do centro de formación. Unha pregunta, hubo algún contacto directo cos casas asociacións de gandeiros ou tal para falar sobre estas ferramentas? Ou foi algo que veu de Europa, se iban a implantar e punto? A vos non vos preguntaron nin o que pensabades, nin nada, non? Vamos a ver, é dicir, si houve consultas públicas, todas as normativas a día de hoxe teñen a súa consulta pública, é dicir, se colgan nas webs do Ministerio e hai unha consulta pública onde todo, incluso as persoas individual, unións agrarias como organización mayoritaria ou calquer outro tipo de organización, pode participar cas súas aportacións. O problema é o de sempre. É dicir, unha cousa é que ti podas participar e que ti participes, e outra cousa é que che fagan caso. Desgraciadamente, pois, sobre todo últimamente nas últimas normativas que se sacaron, tanto fundamentalmente fertilización sostenible, tamén ordenación das explotacións, bueno, aí me fixeron un pouquinho máis de caso, pois non contaron ca nosa opinión, nos si aportamos, por exemplo, en algunhas levábamos, no tema de fertilización sostenible, levábamos con borradores algo máis de 2 anos, é dicir, viña un borrador, aportaba as cousas, pero ao final os problemas grandes que había ao inicio do borrador, no primeiro borrador, pois seguiron, desgraciadamente, tanto no último borrador como na publicación do decreto definitiva. Por lo tanto, bueno, pois, participar sí, pero desgraciadamente non sempre conseguimos facernos valer que se nos escoite, que se nos teña en conta nesas normativas, como pode ser neste caso, non? Non, tiña claro que eu creía que a nivel sindical, sobre todo unións agrarias, pois que a influencia que ten, é normal que, se non vos pregunten, que vos mesmos vos interesedes, está claro. Eu falaba máis a outro nivel, máis a asociación, por exemplo, como a Josín, que é máis pequena, ou onde está Begoña, por aí, ou aos gandeiros, aí non, nada, non? Bueno, no noso caso, tivemos reunións coa Consellería nunha ocasión, temos algunha pedida pero non xa conceden e casi todo o que lles dicen ao final nin ten resposta, nin che dan opción a nada. O sea, ven todo imposto, non, Begoña? Sí, neste caso, o que comentaba Óscar, si as consultas públicas nas que ti podes pois un pouco facer a opinión, pero no caso contrario que ti comentas de que alguén se interese no outro sentido, non. Vale. Para ir dándolle unha volta máis para terminar, vamos a ver, o caderno digital solicita algún tipo de información máis do que realmente xa dabades? Que me contesta? Solicita unha información que antes non tiñamos que dar.
É dicir, non tiñamos que dar onde aplicábamos o fertilizante, nin en que cantidad aplicábamos, e menos en ningún tipo de plazo, non? Por tanto, bueno, pois, ia unha carga de traballo a maiores. É certo que en algúns casos, cando había ampliación de explotacións, pois sí había que xa aportar un plan de abonado, este xa ven de atrás, a Consellería de Medio Ambiente, é algo similar ao que se vai exixir agora no caderno digital, no, na parte de abonado, pero bueno, especificamente non. No, eu digo porque estás falando como se fora a mesma ferramenta, non? Eu teño entendido que o caderno digital é unha cousa para tratar o tema dos fertilizantes é outra, non? Por eso che dicía, me dicíades que xa levaba desinformación e que anotaba desinformación. Evidentemente, se anotabades é porque posteriormente pois, tiñas que facer trámites ante a administración. Por eso anotabas esa, ainda que a nivel interno tamén as necesitaras para ver a rentabilidade da túa granxa, pero tamén tiñas que facer os trámites que che correspondían ca administración. Eu a ese aspecto me refería, si estas ferramentas agora novas informáticas, o sea, piden moitos máis datos que antes. Sí, claro, no tema de abonado piden parcela concreta, hai que facelo no plazo de 30 días, entonces hai que informar en que parcela xusto estás facendo o abonado co fertilizante ou co purín, entonces esa información antes non se facilitaba en ningún sitio. No do abonado, sí, o teño claro que non, o sea, que non había, non? Ahora, polo que teño entendido, vai haber catro centros que se van a adjudicar a empresas privadas, non sei onde se van a facer, eu teño entendido que se van a facer aí, entonces as granxas teñen que tratar os puríns, e os puríns que lle sobren, pois vanos a ter que levar a esos centros, non sei nin siquiera se os pagarán, nin a que precio os pagarán, non sei se vou ben tamén, sei que a información que eu teño. Sí, bueno, ese é un proxecto que hai para facer unha planta de biogás en Meirama, creo que sería a planta MAI, que estaría, creo que, en funcionamento a finales de 2025. E despois, bueno, montarán plantas de trasvase noutros lugares de Galicia para non ter que transportar tanto purín hasta ali. O que pasa que, bueno, eso é un pouco, a ver, é un gran proxecto de unha inversión grandísima, pero que a día de hoxe non se sabe o gandeiro se vai ter beneficios, se perde, que ao final nem se che van cobrar. Eu estive nunha charla onde estaba un proxectista de Reganosa, e fixémoslle moitas preguntas, incluso, bueno, pues, por exemplo, eu son de Pastoriza, pois aquí creo que se iba a ir unha planta, pois ese gandeiro leva el propiamente o purín, é que non sei, é que non temos, non sei, un proxecto falan de 600 millóns de euros, e que non che saiba dar ninguna resposta, pois non ten. O sea, é como eles din que tomaron que estuveron mirando 3 países, 3 ou 4 da Unión Europea, e que ao final se decidiron por o modelo de Holanda, non? Que é este do que estamos falando, non? Pero ao final é o que distí, non se sabe nada. En países europeos, polo menos en Holanda, creo, en Alemania, se tú botas a lata de reciclas a lata de ou botella de que sea, a botas nunha máquina e che pagan por ela, non? Aquí non che pagan nada, o sea que cos puríns é o máis probable tamén que non paguen nada, non? Sí, aparte, plantas de biogás xa hai varias, incluso Corentiñón en Ourense, creo que a temporada, porque son antirrentables. Co cal, non sei por que hai ese interés en facer unha planta de biogás cando as que hai por aquí en Navia, en Asturias, creo que hai outra que tamén está parada, no centro que se fixo en Castro Ribeiras de Lea, de Nodillas, montou a planta de biogás que non se chegou a estrenar, co cal están falando dunha tecnoloxía que de momento a experiencia que hai aquí en Galicia non funcionan porque non son económicamente rendibles. Aparte, a planta de biogás non necesita só o purín, que necesita outro tipo de material orgánico para a súa digestión, que tú ves en un país como Alemania ou Holanda, botan hectáreas e hectáreas de millo para suministrar esas plantas de biogás. Co cal, se día de hoxe, as nosas explotacións xa estamos limitadas de forraxes porque falta superficie,
a superficie que vai facer falta para alimentar esas plantas de biogás, pois non sei se o teñen tamén proxectado. É dicir, é algo que tamén se lle preguntou nese día ao rapaz de Reganosa e tampouco soubo darnos unha resposta. Eu creo que non debe haber unha resposta no suposto que ti falabas, porque o que eu teño entendido é que esas 4 plantas que van a construir, que non sei se farán unha por provincia ou que farán, pero que nesas 4 plantas ti levabas o purín que sobraba, e eles o que facían ali reciclalo salía a abono, o sea, non se trataba de facer de plantas de biogás, sino que iban facer abono de novo para as producións. Eu creo que ese proxecto, ao mellor, ti falas, ao mellor é máis a largo plazo, non sei, Óscar, ti sabes máis. Bueno, eu que sei que é un proxecto, tal como está planteado, bastante ridículo, non? É dicir, primeiro, estamos falando de se está querendo generar un problema onde non hai. É dicir, para as explotacións, o purín non é un problema, ou para a maior parte das explotacións, o purín non é un problema, é un abono, non é un problema na maior parte das explotacións, por tanto, están querendo generar un problema onde non hai, temos outros problemas, ese, polo momento non hai zonas vulnerables declaradas, van declarar algunha tal, pero non asociada ao vacuno, senón ao resto de especies. Por lo tanto, no vacuno en concreto non hai ese problema, e despois o ridículo de transportar o purín a esas distancias. É dicir, non olvidemos o porcentaje de auga que ten o purín, é dicir, por lo tanto, bueno, pois está claro que o máis probable é que eso non acabará funcionando e vamos a ir gastar un lot de millóns que despois, desgraciadamente, o que nos tememos é que, como sempre, acabemos pagando os gandeiros. É dicir, inicialmente, mentre eso sea subvencionado, non se pagará levar o purín para ali e despois teremos que nós pagar para leválo ou traelo de volta. Por tanto, bueno, o abono, se é o que queren generar, xa está generado, o purín en sí xa é un abono, non é un residuo, por lo tanto, bueno, pois non se lle debería dar moitas máis voltas. En outros países hai sistemas de plantas de tamaño máis reducido a nivel de explotacións. En Francia, mismamente, durante o ano 21 hasta mediados do 22, se fixeron en marcha cerca de 200 plantas de biogás, plantas de un tamaño máis reducido, xa digo, a nivel de explotación. En Alemania xa hai moitos anos que están funcionando plantas de un tamaño máis reducido. Agora as tecnoloxías están evolucionando para facer máis eficientes estes sistemas de obtención de biogás ou de tratamento do purín. Por tanto, eu creo que esa debe ser a vía que se adopte, non outra, que ao final o único que vamos beneficiar é aqueles que fan o proxecto, aqueles que fan a construción ou as empresas industriais que se meten aí e non realmente nin o produtor nin o medio ambiente. Vamos a ver, a percepción que eu teño é que o purín non é un problema en Galicia de que contamine. Eu realmente vivo, o sea, non é que viva no rural, pero, bueno, vivía en Santiago e me vin para as aforas, vivo nunha urbanización que está en Sigüeiro, entre Frades, e por aquí tamén hai moitos agricultores, non? Eu sei que cando utilizan o purín e o botan nas neiras, pois sí que huele, non huele agradable. Bueno, teño un amigo que é un alto directivo de Iberia e din que os madrileños pagarían un montón por pasear por aquí e oler eso. Pero, bueno, é unha perspectiva moi particular do home este, non? Pero, ademais, está ao lado do río Tambre. Eu, por exemplo, nunca vin o río Tambre contaminado de purín nin de nada, non? Entón, eu entendo que en Galicia o purín non é un problema de contaminación, non, Begoña? Eu entendo que non é un problema de contaminación, é dicir, creo que estamos poñendo o foco nas explotacións gandeiras como se foran altamente contaminantes e xenaran residuos
moi tóxicos para a atmósfera, que sí, que se xerarán, pero eu creo que non a proporcionalidade nas normas restrictivas que se queren aplicar non é proporcional ao que contamina unha explotación gandeira. E eso, hai industrias e hai sectores que contaminan moito máis e que non estamos poñendo tanto foco encima deles. Xa. José, Sí, está claro que é o que falaba con os compañeiros. Ao final, o purín chamase residuo, pero realmente é un subproduto. O sea, ser outro tipo de industria chamelle subproduto, que queda un pouco máis fino. Non un residuo, que decir, para nós é o abono, é o que nos dá, que tú ves unha parcela e botalle purín ou botalle química e a diferencia é, o sea, o que é o abono orgánico que necesitan as terras, que necesitémoslo nós. Non fai falta que non lo leven, querían que non lo van a mellorar, porque ao final o que se fai é aumentar a huella de carbono, porque ao final andar transportando purín dun lado para outro para facer o mesmo, pois non ten sentido ningún. Quer dizer, ao final estás ainda contaminando máis e andas movendo dun lado para outro que se xestionamos os propios gandeiros que máis ou menos xa o facíamos ben polo ben nós. é verdade, agora me estou acordando, o sea, o que dicía, eu vivo nunha urbanización, e a urbanización ten unha zona común que ten 4.000 metros, non? E evidentemente, pois ten césped. E hai unha empresa que leva o mantenimento, e agora me estou acordando que unha vez ao ano, pois lle bota un abono, pois que huele tamén tan mal como o purín, realmente, non? Entonces, é o que estás dicindo ti, non? Si xa se utiliza, supoño que será ese ao mellor Chorris tratando purín, ao mellor, me imagino, porque a verdade é que huele tamén así un pouco mal co purín, non? Ti estás, Óscar, estás de acordo en que realmente non é un problema de contaminación o purín en Galicia, vamos? Sí, está claro, é dicir, nunca foi e sigue sen ser, non? É dicir, é un abono, é un produto importante para as nosas explotacións e que non chega para as nosas explotacións. É dicir, non olvidemos que fundamentalmente, nas explotacións de leite, para a produción do cultivo principal, que é o millo, e tamén para as pradeiras, pois temos que comprar abono. Por tanto, se temos que comprar máis abonos químicos, pois é que non nos chega o abono orgánico que temos, que é o purín. Bueno, pois está. Aquí tamén dicir, no fío que comentabas ti de abono desas zonas, pois eso que tan cheiro, pois poden ser lodos de depuradora, non? Digo no sentido de que ás veces esta normativa ven nos imposta desde un asiento por determinados urbanitas, entendendo que todo cheira cando se aplica purín no rural, sin darse conta de que as súas dexeccións, o que fan ali, pois tamén ven para o rural como lodos de depuradora, porque senón a ver como xestionan eles na cidade pois todos esos sí que son residuos. O noso non, o noso é un abono, xa digo, moi importante para nós, que nos axuda a reducir costos. Evidentemente, hai problemas puntuais en determinadas zonas ou con determinados gandeiros, ese sí os hai que perseguir, sancionar, pero eso non debe empañar o que fan a gran maioría dos gandeiros, non? E despois é certo que temos que corrixir certas prácticas que se fan, sí que é certo que podemos melloralas e facer certas aplicacións en determinados momentos, como fan noutros países, regular por o nivel de temperatura as aplicacións do purín. Bueno, pois eso sí son prácticas beneficiosas ao final para todos e tamén beneficiosas para que a percepción do resto da opinión pública hacia o rural pois sexa diferente, non? Porque ás veces, bueno, pois é certo que se estás nunha zona onde hai moita xente que ven das cidades o fin de semana, pois ali aplicas sempre o purín o fin de semana, pois a percepción, pois evidentemente, pois non pode ser boa, non? Pero creo que entre todos podemos chegar a mellorar certas cousas que se fan e no resto, pois sen dúbida xa se están facendo as cousas ben ou moi ben. Está claro, de feito, vamos a ver, hai plantas que antes contaminaban un montón e olían moi mal, non? O salían polas súas chimeneas, e hoxe en día xa é diferente, non? Falabas ti, que todo se pode darlle solución. Sí, non cabe dúda. Hoxe en día, incluso a nivel
de purín, hai xa tratamentos probados por moitas explotacións, bueno, pues que a través, fundamentalmente con bacterias e tal, pues que fan xa unha digestión na propia fosa, que reducen emisións, que reducen olores, bueno, pues tratamentos asumibles, dende logo máis asumibles co que nos queren impoñer de localización ou tal, que é totalmente inviable nin pensar neso, non? Unha pregunta. Está claro que Galicia, o medio rural de Galicia, en canto a explotacións, son explotacións non son de tamaño grande, sobre todo hai moita produción leiteira, non? Digo eu, ao mellor non deberían ter en conta cando fan as cousas non só estas ferramentas, sino outras, por decir así, a propia idiosincrasia de Galicia. Begoña, ti... Sí, ademais que falamos tamén non falamos de grandes empresas, nin que fagan unhas grandes emisións de contaminación, nin nada. Falamos ao final son explotacións familiares, de tipo familiar, pois que, a ver, tampouco... É o que dicía antes, un pouco, que o foco creo que se está poñendo no lugar equivocado, non? Josín, pensas o mismo? Sí, está claro que ao final sempre acaba todo repercutindo en nós e non somos, que eu penso que nós somos os que máis cuidamos e digo, o medio ambiente. Ben visto está, onde hai explotacións, onde hai gandeiros, pois non hai incendios, está todo un paisaxe moito máis cuidado que onde non hai esta tipo de explotación. Que pasa? Sentir que cada vez se poñen máis normativas restrinxivas que realmente veñen dadas por outros sectores que non é o noso, pero ao final fan que nos apreten todos os días. Pero non é o mismo, digo eu, o que vos preguntaba eu é si deberían aplicar alguna diferencia, por exemplo, con Galicia, polo tipo de explotación que ten, como mellor con algunhas que hai por aí, eu que sei, por Zaragoza, por Barcelona, por medio de España, non sei. É diferente, non? Bueno, que decir, pode cambiar o tamaño de explotación, pero ao final a xestión ten que ser similar, é dicir, o nivel de unha que ten pois 1000 vacas, pois ten que ter máis hectáreas para poder facer unha dilución de todo o purín que bota, ter terra suficiente para poder tratar. Unha explotación máis pequena necesita menos. Está claro que a realidade é un pouco diferente, pero a efectos prácticos, é dicir, pode ser máis sostible unha explotación máis grande que unha máis pequena. É dicir, todo ten que haber un equilibrio, que é a veces o que pasa, que se rompe o equilibrio. Se medra moito en animais e pouco en terras, eso sí que xera problemas. O sea, non é que vos sintades máis perjudicados, entonces, por así decirlo, non? Pola razón de territorio, nin... No, está claro que aquí temos as parcelas un pouco máis pequenas, que dificultan máis o traballo, pero efectos de, que decir, a superficie por explotación tamén é máis pequena, pero a veces é un pouco por falta de disponibilidade, porque ainda queda moita xente que non quere deixar xa finca, que decir, ainda quedan moitas plantacións que realmente están en solos que deberan ser agrícolas, entón, aí xa onde a administración tiña que o seu poder de ordenación debera facer. Ben, bueno, vamos a ir acabando entonces. Óscar, a modo de resume, fainos Bueno, eu a modo de resumen quero... a modo de resumen e de conclusión xa para acabar a tertulia. Bueno, pois a modo de resumen, para min falta tratar en profundidade un tema importante, decir, dentro da fertilización sostible, do decreto de fertilización sostible, é certo que aparece a parte de caderno digital, de tal, pero iso entendemos para nós hasta a día de hoxe é secundario. Pois si aparecen outras cousas que para nós non son secundarias e que non as vamos a deixar poñer en marcha, o decimos así de claro. É dicir, ese decreto de fertilización sostenible vai nos obligar que a partir do 1 de xaneiro do ano que ven todas as explotacións tiñamos que localizar a aplicación do purín, é dicir, con inyectar ou con tubos a ras do chan facer as aplicacións do purín. Isto é inviable, é totalmente inviable. É dicir, é inviable desde un punto de vista económico para as propias explotacións, porque requeriría a compra de aplicadores, en moitos casos a compra de novas cisternas porque non se lhe poden adaptar os aplicadores e incluso, en algúns casos, a compra de novos tractores porque non poderían mover todo o equipo.
e tamén é inviable a hora de fabricarlo, é dicir, é inviable que se fabriquen todos os elementos que serían necesarios, todos os aplicadores ou todas as cisternas que serían necesarias para cubrir todas as proteccións que van a estar obrigadas a 1 de xaneiro do ano que ven. Por tanto, bueno, pois por eso non vamos a permitilo. E tampouco porque non é xusto, é dicir, os datos sobre os que se sustentan para facer esa obligación pois non son certos, é dicir, volven a acusar en concreto o sector vacuno de ser o máis contaminante e non é certo, é dicir, hai outros sectores que son, é dicir, é certo que España rebasou os niveles de amoníaco que tiñan marcado a Unión Europea, por tanto, aí existe un problema. É certo que o sector gandeiro pois é o principal responsable deses gases do amoníaco en concreto, pero non precisamente o sector de vacún de carne nin o vacún de leite. Por tanto, é dicir, o sector de vacún de leite en concreto é o responsable tan solo do 8% desas emisións e se nos obliga a unha reducción do 40% hasta 2040. Por tanto, outros sectores que representan o 20%, se lles obliga a unha reducción do 20%, por tanto, eu creo que está claro que non podemos ser nós por encima que as restriccións ou as sancións que queren aplicar son fundamentalmente a través da política agraria común da reducción de axudas que, sobre todo, están centradas, fundamentalmente están centradas no sector vacún, de leite e de carne, non? Por tanto, bueno, pois, insisto, eso para min é o fundamental deste decreto, ou para nós é o fundamental deste decreto, é o que xa nos estamos opoñendo, xa levábamos 2 anos con alegacións continuas para que isto non se levara a cabo, definitivamente, pois, o puxeron tal cual estaba no decreto, e, por tanto, agora vamos a ser, xa estamos sendo, a través de escritos, a través de comunicacións ao Ministerio, pero vamos a ser, se nas próximas fechas non se modifica, pois vamos a ser moito máis contundentes porque entendemos que así o requiere a situación. A modo de broma, o problema está en que será que comemos moita carne e producimos moita leite, non? Óscar, se me acaba de vir agora á cabeza mentras falabas, o sea, estas novas normativas que contempla a nova PAC 2022-2023, o sea, non é algo que se lle siga a España, senón que se lle sigue a todos os países da Comunidade Económica Europea, entendo. Non hai diferencias, non? Sí, hai diferencias, sí, hai diferencias. É dicir, é certo que existe un marco similar para todos, pero despois, en certos puntos, como é este da fertilización sostenible, da condicionalidade, de condicionar a PAC a este reglamento de fertilización sostenible, aquí a España pois, entendemos que se lle foi a man. É dicir, porque isto non era obligatorio e únicamente podemos compararnos con outros países a nivel de zonas vulnerables. Pero, insistimos, Galicia a día de hoxe non ten zonas vulnerables. Se van declarar 1 ou 2 zonas vulnerables, pero de momento non as temos. Por lo tanto, bueno, pois querer ser máis papistas co Papa está moi ben, pero que é importante que non levar por diante ninguna sola explotación, non xenerar máis costes para as explotacións innecesarios. Por tanto, eu creo que hai outras medidas que poden conseguir tanto o mellor resultado que a localización do purín, eso está claro, está demostrado científica, técnicamente, e que podemos facer cousas nas nosas explotacións. En moitos casos hai que facelas, dimensionar fosas, cubrir todas as fosas, quizás determinados tratamientos en algúns casos, aplicar ou non aplicar en determinadas épocas do ano ou con determinada temperatura. Hai moitas maneiras de chegar ao mesmo resultado ou mellor resultado e sobre todo con medidas que non leven por diante nin supoñan un coste tan elevado para as nosas explotacións. No, está claro, estou de acordo contigo, pero tampouco debía haber diferencias, non? O sea, se todos pertenecemos a unha comunidade, pois todos debemos ter os mesmos direitos e as mesmas obrigacións. Iso entendo eu. Non debería haber
diferente. Pero tamén deberíamos cobrar o mesmo importe por pack da explotación e ás veces tamén o mesmo precio dos produtos e desgraciadamente non é así. Bueno, non sei, a ver, agora, se foi Inglaterra, ao mellor somos o terceiro país en importancia da Comunidade Económica Europea, ao mellor empezanos a ter máis en conta, non? Non sei. Ademais, eu creo que é unha opinión personal miña, non? Está claro que favoreceunos entrar na Comunidade Económica Europea, pero eu creo que tamén nos costou moito, sobre todo a determinados sectores, como é o sector primario, non tanto o agro, como os ganaderos, como a madeira, como a pesca, o sector naval, o sea, hai moitos sectores que o pagaron, non? Entonces, aí foi tamén por un tratamento diferente, porque determinados países que tiñan máis poder, pois que tiñan moita industria onde nós podíamos competir moito mellor que eles incluso, pois eso, aplican a lei para fastidiar e non se, eso sí que non é normal. Ou competimos todos nas mesmas condicións ou nada. Se xogamos todos e cambian as reglas, e se non, non se debe xogar. Bueno, Begoña, A modo de resumen. Conclusión, resumen. Conclusión, resumen. Pois que eso, que o purín non é ningún problema para os gandeiros, non teñen ningún problema para xestionar o seu purín, o que falábamos, que non é un residuo, e además é algo que é necesario para a produción de forraxes e demais, entón que non hai ningún problema. Eles non teñen ningún problema en xestionar o purín. E o que si é un problema, bueno, pois un pouco o que comentaba Óscar, que o Real Decreto de fertilizantes, eso sí que é un problema, porque as condicións que traen sí que van ocasionar moito perxuízo nas explotacións gandeiras, porque non van ser capaces de asumir os costes para adaptarse ás normas que teñen que cumplir. E ademais, unha vez que se fora posible facelo, logo sí que a maquinaria, é dicir, hai zonas de Galicia onde as parcelas son grandes e os accesos ás fincas son bons para maquinaria grande, para maquinaria pesada, pero hai outras zonas de Galicia onde as parcelas son pequenas, os accesos a esas parcelas son camiños estreitos que se teñen que facer esa adaptación van necesitar tractores e maquinaria grande que logo ao mellor non é posible entrar a abonar as parcelas. Josín. Pois non moito máis que añadir. Está claro que todas estas liñas que ven un pouco polo ecologismo, polo Ministerio de Transición Ecolóxica, que foi un pouco que meteu esta coletilla da fertilización sostible, que nos meta todos os gandeiros nun problema, non en si só o tema dos datos, pero un pouco de o que dicen os compañeiros, aumentan os costes, porque ao final tens que ter xente capacitada para facer ese traballo, despois tens que ter tecnoloxía e maquinaria adaptada a ese traballo, ao final son máis costes para a propia explotación, e un ecoloxismo levado a un extremo que non ten moito sentido, igual que moitas obras que se están poñendo de bienestar animal, cos cans de caza, é dicir, hai unha corriente tan verde, que a efectos prácticos fai inviables moitas explotacións e o sistema tradicional botando polo suelo. O sea, eu como resumen, como conclusión saco que parece que se quere pasar do color negro ao verde en moi pouquiño tempo, non? Esa agenda 2020-2030 non debía ser 2020-2050, o sea, dar moito máis tempo, non? Porque está creando cantidad de problemas, de incertidumbres, pero non só a vos, a todos os sectores se está afectando, non? Bueno, hasta aquí chegou o faladoiro de hoxe. Begoña, gracias por estar con nós. A vos. Óscar, igual, gracias. Josín, un placer, como sempre. E nada, despedimos a vaquiña polo que vale de hoxe. Vémonos en outro programa da vaquiña que vale.
hasta outro programa, entón. Listo.